Aquí os espectadores falando porque, bueno, é un tema eu creo que tan interesante como controvertido, non? Porque ou estás moi convencido ou non estás nada convencido, non? Como chegaches ti ou como comezaches a interesarte por esa tese da orixe galega de Colón? Bueno, eu escoitei simplemente unha entrevista na Radio Galega, precisamente, onde un dos investigadores que defenden esta tese, digamos que hai dúas teses, non? Unha primeira, moi antiga, como diciades na introducción, que ten uns 130 anos de antigüidade. Esa foi a primeira vez que saiu, non? Sí, simplemente un estudioso pontevedrés descubriu que Colón tiña que ser galego do entorno de Pontevedra, non? Por unha serie de indicios, a verdade que bastante potentes ao meu xuizo, non? Moitos anos despois, outro investigador, que foi o que eu escoitei pola radio, Alfonso Filipot, descubriu, ou el sostén que descubriu exactamente que persoa foi Cristóbal Colón antes de chamarse Cristóbal Colón, non? É un pouco quizás a novidade, polo menos para min, que sí que fixera máis entrevistas a este respecto, esa é un pouco a novidade, non? Que aparece aquí o suposto nome orixinal de Cristóbal Colón, non? Sí, Alfonso Filipot, que é este investigador, que aínda está vivo, por suposto, o que defende é que sí, é que foi un nobre galego en concreto, do século XV, unha persoa en particular, con nome e apelidos. E defendeo en base a unha serie de descubrimentos que el fai. Nós non somos historiadores, nin somos investigadores, simplemente, bueno, eu son un novelista e recreo en unha obra de ficción esa teoría, sin máis, non? Bueno, ti escoitaches esta entrevista na Radio Galega e a partir de aí, que pasou en ti? Que pasou no teu interior? Sí, esa quizás sexa a clave, non? A raíz diso, o que me suscitou en principio foi a reacción máis habitual en todo o mundo, que é un escepticismo. É dicir, bueno, outra teoría, outra invención de algún iluminado, non? Que é o que moita xente me di según eu llevo explicando un pouco esta teoría, non? O que pasa é que o fixen eu non foi quedarme aí, simplemente, sino que eu puxenme a investigar. Eu puxenme a dilucidar se as cousas que se dicían tiñan algún fundamento ou non, ou era unha invención, efectivamente, como me parecía en principio un pouco arbitraria, non? Pero para a miña sorpresa resulta que é unha teoría moi sólida, é unha teoría que se fundamenta en uns indicios, baixo o meu punto de vista, francamente sensatos e francamente coherentes. Canto máis investigaba, máis me daba conta de que sí, de que había un fundamento sólido. E dis que unha casualidade ou dúas vale, pero como 20 xa é demasiado, non? Sí, esa é unha das frases que eu sempre digo, non? É dicir, unha casualidade é unha casualidade, pero 20 xuntas para min supoñen unha evidencia, non? É dicir, que non pode ser tantas casualidades xuntas apuntando na mesma dirección. Que foi o que che acabou de convencer? Porque tamén me parece interesante que ti te definas como escéptico nun inicio, non? Que é unha cosa, bueno, ese convencemento que ti pretendes reflexar nesta novela é o que ti mesmo fixeches, non? Sí, efectivamente, claro. A min non é que me acabase de convencer ningún detalle en concreto, senón o conxunto de esa cantidade que me parece asoballadora absolutamente de indicios que apuntan na mesma dirección. Por exemplo, digo, algún, xa sei que son moitos, están aí reflexados nese libro, pero algún para que nos fagamos algunha idea? Mira, de que tiña que ser un nobre galego, o idioma que el falaba era un castelán da época, xa se localizaron máis de 500 xiros galego-portugueses. A toponimia que el foi adxudicando aos lugares que iba descubrindo alá nas Antillas, según chegou, corresponde toda coas rías galegas. Máis de 200 topónimos que el foi poñendo nomes aos sitios que iba descubrindo se corresponden con 200 nomes de lugares das rías galegas, incluindo en Xamaica un río que desemboca en unha fervenza que lle puxo o nome de Río Xallas, sin ir máis lonxe, non? Hai moitos máis indicios que nos teñen que levar a concluir que era galego, moitos máis, vale? Pero, claro, eu agora mesmo estou en un ciclo de charlas, quedame unha, o día 11 en Brión, un pouco expoñendo esta teoría, que, insisto, non é miña, non? E esas charlas, claro, duran unha hora, non tería eu agora unha hora para explicar todo isto, non? É moito o que hai que, claro, é moito o que hai que desgranar, sí. Simplemente, Filipot, a raíz de unha serie de indicios como, por exemplo, a heráldica de Cristóbal Colón, a sinatura de Cristóbal Colón e algún outro lazo de parentesco e de alianzas que tiña Cristóbal Colón, identifica, efectivamente, que tiña que corresponder con unha persoa en concreto. E por que esa persoa cambia de identidade, inventa outra identidade e, de acordo cos reis católicos,
comeza esa expedición? Por que o faría? Bueno, a explicación lóxica que encontran estes investigadores, que a día de hoxe xa son lesión realmente, son moitos, a explicación que encontran é que el en un momento determinado da súa vida se encontrou no bando perdedor e a súa vida chegou, digamos, a unha calella sen saída, vamos dicir así, non? Sí. Perderon unha guerra, el se afiliou ao bando perdedor, perderon unha guerra e de algún momento, de alguma maneira, el tivo que reinventarse, tivo que inventar un novo personaxe, efectivamente, chegando a un trato, chegando a un acordo cos vencedores desa guerra, que non foron outros, efectivamente, como dicías ti, que os reis católicos, e a partir de aí, pois se crea este novo personaxe ficticio, inventado, ao que puxeron por nome Cristóbal Colón. Non é a primeira vez na historia, Almudena, que sucede que unha persoa aparenta a súa morte e seguramente aseguroche que tampouco será a última. Interesante, porque eu estou aquí escoitando e a verdade é que de argumento de novela, dende logo sí que dá, Esa non quería deixar que se me pase, esta é a historia das páxinas dese Porto Santo, pero é parte dunha triloxía, non é unha segunda parte ese outro libro que te salí, pero xa está nas librerías, bueno, pois este segundo tomo da triloxía, por decirlo de algún xeito, non? Sí, esta novela, a segunda novela, efectivamente, desta triloxía, aínda que son historias completamente independentes, pero están moi interrelacionadas entre sí. A terceira estamos, bueno, pois estudando a posibilidade de publicala xa tamén. Esta novela, pois a verdade é que si, acaba de sair agora a principios de novembro, ás librerías, e, bueno, nos está dando moitas alegrías. Está recién chegada, non? Sí, recién chegada, gañou o certame de novela histórica, está en castelán, é dicir, foi escrita en galego, pero foi publicada en castelán porque gañou o certame de novela histórica máis importante que hai en España en estes momentos, que é o certame internacional de novela histórica Cidade de Úbeda, e, bueno, pois a verdade que estamos encantados, está tendo unha acollida fantástica en canto a público, a crítica, e, bueno, pois estamos encantados. Son historias distintas, digo, non teñen continuación, pero por que forman parte desa triloxía? É o nexo común? Sí, a ver, as tres pertencen á mesma época, teñen tramas, comparten tramas e comparten personaxes. Do personaxe que estábamos falando agora, anteriormente, bueno, posteriormente coñecido como Cristóbal Colón, están nas dúas novelas, vale? Aquí como principal protagonista e aquí na segunda, pois, bueno, un pouco de refilón, pero dándolle sentido a todo o que aquí sucede. Oye, contame tamén aquelo de que o único descendente directo recoñecido de Colón na venta dunha finca ou algo así que foi, que aparecía ao lado desa leira que se vendeu. Sí, é dicir, hai unha finca que existe aínda en Porto Santo, na aldea de Porto Santo, Concello de Poio, a día de hoxe, no seu día, bueno, aforas da cidade de Pontevedra, no seu día refiro ao século XV, hai unha finca en esa aldea, en Porto Santo, onde se atopa esa casa museo que estamos vendo agora mesmo, a casa museo, a casa natal de Cristóbal Colón, que se chama A Puntada. Apareceu unha acta de compra-venda desa finca, donde o vendedor, Duque de Veragua, ya vendía a outro señor, que era un señor de Bandeira en concreto, non? Claro, o Duque de Veragua é moi significativo que tivese unha finca en Porto Santo, porque o Duque de Veragua, aínda a día de hoxe, é o único descendente directo oficialmente recoñecido de Cristóbal Colón. Aínda a día de hoxe, xa no século XVIII, obviamente, tamén o era, non? É curioso que, pois eso, menos de 3 séculos despois do descubrimento, se produza esa venda de unha finca do conde de Veragua, único descendente de Colón, na aldea de Porto Santo. Si era xenovés, porque tiña unha finca na aldea de Porto Santo en Poio. Por qué? A ver... Claro, é dicir... A ver, son preguntas realmente que nos quedan aí, en la que sexa, para os escépticos, bueno, pues... a dúbida sempre está aí, non? Porque os indicios, como di Rodrigo, son moitos indicios. Non sei que che di a xente? Digo, o normal é ese escepticismo que tamén ti tiveches inicialmente? Sí, eso é máis habitual, e, bueno, eu tamén anticipo iso, non? Eu xa lle digo a xente que cando digo o meu discurso, cando recollín o premio este en Úbeda, eu dixenlle a xente, porque falei deste tema, non? E dixenlle, xa sei o que estades pensando agora mesmo todo o mundo, porque é o mesmo que pensei eu no seu día, é dicir, eu tamén, pois, mirei así de medio lado, non? Como que me estás contando. Pero ese é o primeiro, non? A primeira reacción, unha reacción instintiva que temos todos cando nos desmontan unha verdade que demos por certa sempre, aínda que nunca nos la demostraran, pero é unha reacción instintiva que temos todos, e é o máis normal e é lóxico que sexa así. Eu mesmo tiven esa reacción. Eu o que lle digo á xente é, pois nada, aparte de ler estas novelas, si les parece, bueno, pues procedente, que investiguen. Só hai que poñer en Google
ou donde sexa, Cristóbal Colón, galego, tal, e aí van a aparecer centos de páxinas con centos de indicios e de probas que aportan diferentes investigadores dende fai moitísimo tempo en esta dirección. Insisto, ninguna desas probas é miña, eu solamente son un escritor. Bueno, e se queren saber máis, tamén lean calquera destas dúas novelas de Rodrigo Costolla, que están nas librerías, e que, bueno, seguro que ellos van, polo menos, facer preguntarlles algo. Moitísimas grazas, Rodrigo, por estar con nós. Moitas gracias a vos, Almudena.